O pobo de Santa Mariña de Augas Santas, en Allariz, celebra todos os 18 de xullo a festa da súa patrona. As celebracións relixiosas están constituídas por unha soleme procesión arredor do santuario na que participan varios estandartes e tamén os pendóns, de grande tamaño, pertencentes ás antigas confrarías da parroquia. Arturo, director do coro entre outras responsabilidades, fainos unha breve explicación dos usos e costumes dos fieis que acuden ao santuario. Moitos sitios nos que hai un sepulcro dun mártir, a xente ten por costumbre dar voltas ao redor del. Incluso a mesma arquitectura do mausoleo dá esa posibilidad de dar voltas ao redor do mártir. Uns sitios a norma é dar 3 voltas e outros dar 9 voltas, pero o asunto é venerar a mártir e pedirlle o que se deben a pedir, digamos, manifestar con esas voltas as necesidades que un leva dentro en ese momento. É costumbre en esta iglesia, porque probablemente en outras épocas, viña moita máis xente, e aquí heredamos unha serie de pendóns, 9 pendóns. Antes, detrás de cada pendón, iba a cofradía correspondiente. Hoxe non existen esas cofradías porque no pueblo solamente hai 8 casas abertas, entón non hai proporción de xente para cubrir detrás esos grupos. Pero sí que os pendóns siguen presidindo as nosas procesións. Incluso o día da Ascensión, que é a procesión de bendición dos campos, se chama a procesión dos pendóns. Hoxe tamén, a festa de Santa Mariña, na procesión en torno ao pueblo, tamén salen os 9 pendóns e o resto de estandartes. Os pendóns, por necesidades de forza, os levan os homes e os estandartes, son máis livianos, os levan as mulleres. Que significa? Que queremos facer unha manifestación externa e estéticamente tamén do día de festa de que celebramos os que nosa patrona este na nosa memoria. O trébol de 4 follas son 2 signos de infinito cruzados, o cual nos está dicindo de que esta é unha iglesia mausoleo. Esta iglesia non sabemos quen a fixo, ninguén a pagou, os documentos probablemente se queimaron, en algún momento os había, non? Pero alguén que veña de fora todavía conozca os signos religiosos das iglesias e do arte medieval, verá que ao ver ese roseto esa é unha iglesia mausoleo. Mausoleo de quen? De Santa Mariña. Primeiro foi o sepulcro, e en torno ao sepulcro creceu a iglesia. Non é unha iglesia na que se lle meteu despois un corpo morto. No adro da igrexa, os fieis prepáranse para o inicio da procesión que dará a volta ao pobo. Rapaces e rapazas prepararon a súa imaxe de Santa Mariña que procesionará xunto coas outras. En que nos des en procesión
vimos que pedir a tua bendición, bendición para nosas leiras, bendición por noso corazón. Pedimos que tamén perdón dar nosas culpas, perdón e clemencia, perdón, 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 perdón e clemencia, perdón, perdón, perdón. As campás indican o comenzo da procesión. Todo o pobo e moitos visitantes acompañarán a santa no seu percorrido arredor do santuario. Xa se ve ao lonxe a magnífica imaxe do santuario, destino de toda esta xente que acude con fe a celebrar a festa da súa patrona. Van chegando os romeiros, primeiros pendóns e a continuación os estandartes que anteceden a chegada da imaxe da santa.
Os portadores das andas da Santa colocan a de cara aos fieis no lugar dende o que presidirá a celebración. Coa Eucaristía darase fin á parte relixiosa da festa e partirá cada un para a súa casa a celebrar este día festivo coas súas familias.